Boa tarde desde Waterford, facendo proba de son. Escoitaseme ben? Temos un día solleiro, o sol apreta bastante, algo totalmente inusual para Irlanda. De feito, todos os irlandeses cos que estamos falando están moi sorprendidos con este clima e nos están dicindo que isto non parece Irlanda. Vale, vai dar comezo o partido pola selección galega. Temos a Mateo en portería, primeira liña, Borja de Keltoy, máscara de estrela vermella. Segunda liña, Adriano de estrela vermella e Pablo Bermejo de Keltoy. Por diante deles, de enlace, Brais de Keltoy. Terceira liña, Víctor de estrela vermella e Santi da Ouriense. E en punta, Roy de estrela vermella. Quinto partido para os nosos, intentando atopar sensacións. De momento non pudemos celebrar ninguna victoria do equipo A, pero agardemos que esta chegue rápido. O equipo está mellorando no seu xogo, está atopándose moito mellor, así que confiamos en que os resultados cheguen rápido. En fronte temos a USA San Francisco, que é unha selección de 4 clubes da cidade de San Francisco que veñen representando a California. Está sendo un dos mellores equipos do grupo por nivel. Seguramente sexa un dos aspirantes a levarse o título, non temos dúbidas de que é moi probable de que cheguen a semifinais ou a final. E o segundo partido xogamos contra eles. O primeiro partido foi un partido moi intenso, onde fixeron unha presión moi alta, onde foron moi duro a todos os duelos e no que o noso equipo lle custou bastante entrar no partido. A este segundo encontro contra eles chegamos xa con mellor ritmo, con mellores sensacións, así que confiamos en facelo moi ben. Quero aproveitar para mandar saúdos a Pablo Miragalla, que é a persoa que no gaélico galego acostuma a ocuparse destas retransmisións. Non o temos en Irlanda, ha de estar exercendo a medicina por Santiago de Compostela e hoxe no seu lugar está aquí retransmitindo o partido Daniel Macua, o vosso servizo, xogador de Keltoy e adestrador da equipa feminina de Grovias. Tiro fora, seguimos 0-0 no marcador, resultado inicial. No banquillo temos 5 xogadores: Isma de Turonia con número 2, Iago Couso de estrela vermella con número 10, Gabor Pazos con número 4 tamén de estrela vermella, Samu con número 12 tamén de estrela vermella e Adrián Ambrosio de Keltoy Vigo con número 9. Boa saída de balón dos nosos, Santi Cabola, abre banda para Roy, boa descarga, tiro de Santi e fora. Continuamos con 0-0 no marcador. San Francisco está repetindo unha estrategia que xa fixo no primeiro partido contra nós, que é atacar co porteiro para ter un efectivo máis en ataque. É algo que lles funcionou bastante ben para conseguir superioridades. Imos ver que ocorre neste partido. Brais en banda, líbrase da presión do porteiro, boa combinación entre Santi e Adriano. Adriano subindo a bola, de novo para Santi, posición de tiro para Santi. Dentro.
1-0 para Galicia. Punto para San Francisco, empate aún no electrónico. Bo saque rápido de Mateo, atopando a Santi só no medio campo. Bo xogo dos nosos, movendo a bola con calma, sen precipitarse, tomando boas decisións. Balón para Adriano, buscando adiante a Roy, moi bo desmarque de Roy. Balón para Víctor, reciclamos. Bo cambio de orientación de Víctor. Balón para Brais. Xogo moi combinativo dos nosos, subindo liña a liña. Tiro de Víctor. E punto. 2-1 para Galiza no marcador. Os partidos son de un total de 24 minutos, 12 minutos parte. Pasos, falta técnica do xogador de San Francisco, balón para Galiza. A verdade é que estou vendo os nosos moi metidos no partido, moi concentrados, tomando as decisións correctas, sen precipitarse. Se mantemos este nivel de xogo, podemos levarnos o partido. O primeiro cambio no noso equipo entrou co número 10, Iago Couso. Punto 3-1 e saiu do campo Víctor. Cambio dun xogador de estrela vermella por outro de estrela vermella. Confiábamos en que Víctor nos adicara un burpee despois de anotar no campo, pero non foi posible ver unha anotación pola súa parte. Como vedes, incorporándose novamente o porteiro de San Francisco, xogador clave na súa circulación de balón en ataque. Contra de Galicia, ao facela con calma, 2 xogadores nosos contra 6 de San Francisco, o porteiro adiantado e un xogador de campo deles cubrindo a portería. Balón para Santi, moi intensa esa defensa de San Francisco, busca o corpo a corpo con Santi, xesto un pouco feo do xogador de San Francisco, iso porque saben que somos un bo equipo e que lle vamos a poñer difícil. Como podedes ver neste partido, o xogo está pivotando bastante en torno a Santi, nunha labor de enlace entre a nosa segunda liña e a terceira, movéndose no que sería a posición de media punta nun partido de fútbol inglés. A verdade é que Santi é un xogador que fai moi ben esa labor, move moi ben a bola, ten moi boa visión de xogo e ademais é un gran finalizador a punto. Despois de Pablo Bermejo, falta técnica, pode ter pitado falta o árbitro, porque a verdade deronlle uns cuantos manotazos intentando quitarlle o balón, pero nese sentido aquí os árbitros son bastante permisivos, deixan bastante contacto, así que ten que ser unha falta moi evidente para que apiten. Punto para San Francisco, 3-2 no marcador a favor dos nosos. Saque rápido de Mateo, estamos sacando moi ben, non lles estamos permitindo coller as marcas. Antes de que nos teñan collidas as marcas, Mateo está sendo moi rápido e, de momento, en todos os saques, atopou a un compañeiro libre. Vale, temos máis punto para San Francisco, 3-3 no marcador.
Vale, parece que o colexiado vai amonestar a un xogador noso por unha falta na que deu a ventaxa. Está falando cun dos nosos capitáns, Pablo Bermejo. Houve algún cambio máis no noso equipo, entrou Adrián Ambrosio, saiu Pablo Mascareñas e saiu Brais e entrou Isma de Turonia con número 2, que agora mesmo colócase na posición de punta. Perdón, non saiu Masca, saiu Roy do Torreo de Xogo. Masca continúa no campo. Vale, primeira presión efectiva de San Francisco. Mandamos o balón directamente fora de banda. Para os espectadores que estades agora mesmo vendo este partido, vamos a ver como acaba esta xogada. Primeiro, fora, continuamos 3-3 no marcador. O que estaba dicindo, para os espectadores que estades en directo con nós, decirvos que é a miña primeira retransmisión, así que se vos está gustando como estou facendo, deixade algún comentario e se non tamén me podes meter candela. Vale, gol para San Francisco, adiantanse por 3 puntos no marcador, San Francisco 6, Galicia 3. Parece que San Francisco dá un paso adiante na presión, levamos 2 saques seguidos que nos interceptan o saque. Vamos ver as estrategias plantexadas polo noso seleccionador, a ver se saen. Perfecto, saiu o que estaba traballado, balón para Santi. Defensa moi intensa do xogador de San Francisco, como vedes está levando moitos manotazos Santi nas costas, pero consigue irse con moita habilidade. Bueno, esta falta totalmente fora de lugar. Interpreta o árbitro que o xogador de San Francisco agachouse para coller o balón e Santi meteu o pé. Santi iba totalmente a ventaxa, o xogador de San Francisco a rebufo, que non tiña máis mínima opción de chegar, e pita falta a favor de San Francisco. Se alguén entende o criterio deste árbitro, que mo explique. Teño aquí grabando co teléfono a David Chaves del Orchos, segundo partido que retransmite en directo, xa retransmitiu o partido da equipa feminina, hoxe pola mañán. Que tal as sensacións grabando os partidos, Chaves? Bueno, é diferente estar en directo, que normalmente nos lorchos grabamos, e subimos en diferido. É diferente porque tens que estar atento a máis cousas e ter máis cuidado. Pero, bueno, vaise levando ben. Punto agora de San Francisco. 3-7 para os de América. Nada, Macua, por min continúa. Creo que vai ser o descanso dentro de pouco. Quedará nada esta primeira parte xa. Nada, a ver se Galicia na segunda parte pode remontar algo. Temos que recuperar as sensacións do principio do partido, entramos moi ben, gañando un parcial de 3-1. A ver, ocasión para Iago Couso, tiro desviado. Era unha ocasión moi clara para chegar no marcador. Xa notaremos a seguinte. Case roubamos o saque. Moi ben Santi, moi bo traballo de Santi defensivo. Intercepta o saque e chega antes de que o balón saia por banda para recuperala. Tiro de Santi, moi lonxano, as mans do porteiro. Temos que buscar mellores posicións de tiro e non precipitarnos como fixemos ao principio do partido. Podes ver aí tamén o noso responsable de prensa, agora mesmo, no medio de imaxe, que é Alberto, de Salitre Audiovisuais. Todas as fotos que ides ver estes días nas contas de Gaélico Galego é traballo del, un home moi experimentado no mundo do gaélico, exxogador de Fillos de Brogán, tamén da selección galega, estivo nos primeiros mundiais de Abu Dhabi e está aquí pois facendo a cobertura destes World Games. Vale, imos aproveitar o descanso para entrevistar a un dos xogadores do segundo equipo. Bueno, xa vedes aquí a infraestructura que temos. Imos aproveitar o descanso para entrevistar a un xogador do segundo equipo masculino, Cristian de Turonia, que xa se está chegando aquí a nós. Entramos no campo, mellor. Benvido, Cristian. Que tal todo?
Contanos un pouquiño que tal está sendo a participación do equipo B de Galicia, como vos estades sentindo, que sensacións tedes e que tal os partidos. Bueno, pois no día de onte pois foi todo moi ben. Xogamos un amigable primeiro contra o equipo de Canadá do outro grupo, da mesma nosa división, e foi un partido bastante entretenido, moi loitado, e gañamos de un punto. Podría ser tanto para un equipo como para outro, pero bueno, xogamos bastante ben. Foinos moi ben para ir collendo ritmo, tacto coa bola, cos campos. Os campos son grandes, son moi bonitos, nunca estuve nun recinto así. E nada, e o primeiro equipo do torneo pois moi ben, gañamos tamén dun punto contra un rival bastante complicado, físico. A estatura dos outros equipos suele ser bastante alta e bueno, pero loitamos e gañamos. E hoxe, nada, tamén xogamos contra o equipo de Argentina e gañamos, bueno, foi un partido un pouco máis asequible. Na segunda parte sí que afrouxamos un pouco, pero bueno, bastante ben. Unha mágoa este último partido que xogamos fai un rato, que perdemos de 4 puntos. Era un rival tamén bastante forte, pero era bastante gañable. Pero bueno, non saiu de cara, pero o equipo loitou e o fixo moi ben. Vale, última pregunta, que xa se están preparando os equipos para saltar o terreo de xogo. Como ves os partidos que vos quedan da fase de grupos e as previsibles eliminatorias se vos clasificades? Bueno, esperemos, temos as opcións de aínda poder pasar primeiros, aínda hai que mirar a clasificación e todo, pero bueno, nós intentaremos volver a gañar os partidos, os dos que nos quedan, e intentar pasar primeiros para enfrentarnos cos relativamente peores do outro grupo. Perfecto, pues moitas grazas, Cristian, moita sorte nos partidos que quedan. Eu e Chaves volvemos á cabina de comentaristas. Sí. Un placer. Bueno, teño aquí un rapaz de Bilbao, se queres mandar un saúdo po gaélico galego. Un saludo a todos. Volvemos pa grada, imos cambiar agora de cabina. Chaves decidiu achegarse máis á portería de Galicia. Collemos posición novamente. Temos aquí na grada parte da delegación galega. Ubicámonos agora na grada, aquí sentadiños. A verdade é que estáse moito máis cómodo, estamos aquí á sombra. E estamos máis cerca da portería que vai atacar a selección galega. Salto inicial, gaña o salto San Francisco, ataque rápido, tiro ca man arriba e punto. 8-3 para San Francisco. Hai algún cambio no equipo galego, vexo a Gabor no campo, saiu Masca, e coido que houbo algún cambio máis, deixademe ubicar. Entrou de novo Víctor no campo, entrou Roy tamén, saíron Couso, Isma Turonia, e tamén entrou Brais novamente, e saiu do campo Adrián Ambrosio. Conseguimos superar as marcas de San Francisco no saque. Posesión desde a primeira liña, subindo o balón con calma. O balón Borja, de Keltoy. Volve o centro para Adriano. Adriano con Gabor. Avanzamos liñas, se lle escurre o balón a Gabor. Balón co pé de San Francisco. Balón armás do número 9. Golpeo desde lonxe. E punto para San Francisco. Está abrindo brecha, San Francisco no marcador, 6 puntos arriba, Galiza 3, San Francisco 9. Considerando a duración dos partidos, en breves imos ter que intentar marcar algún gol para evitar que se nos marche o equipo dos Estados Unidos no marcador.
saque efectivo, superamos a presión inicial, no saque de San Francisco, cesión ao porteiro, non está permitido e falta técnica para San Francisco. Estes son o tipo de erros que non podemos cometer nunha competición así. Quería decir tamén, neste torneo sí que se permite a cesión ao porteiro en contra do que xogamos na Liga Galega, xoga en Irlanda, solamente que foi un pase directo despois do saque de portería. Foi o primeiro pase, debería haber tocado outro xogador antes, non se dou conta Gabor, como este porteiro estaba xogando cunha concesión ao porteiro que se pode xogar con el, pois trabucouse e, bueno, acabou en punto. Erros que agora mesmo pois restan bastante. Vese que Chaves estudou bastante antes de vir a Irlanda, en algúns aspectos, como neste concreto da normativa, non foi o meu caso. Tiven que ocuparme de outro tipo de labores. Vale, falta a favor de San Francisco, novo punto, 7 arriba San Francisco, perdón, 8 arriba San Francisco, 3-11. Moi bons tiradores de San Francisco, como estades vendo no partido, están anotando desde moi lonxe, xente moi experimentada, veñen de clubes con moita trayectoria no mundo do gálico no estado de California e o nivel notase. Tamén un equipo moi forte físicamente e xente que tanto a nivel de fondo como muscular se ve que están moi preparados. Novo punto para San Francisco, 3-12, xa empeza a ser complicado remontar este resultado, pero non perdemos a esperanza no equipo galego. Recepción ao saque de San Francisco, abre en banda, moita mobilidade do número 9 de San Francisco, acaba de recibir en banda, noutras ocasións está recibindo máis centrado, falta a favor de San Francisco, repite o número 11 no golpeo, e dentro, novo punto para San Francisco, diferenza de 10 puntos no marcador. Para os que vos acabades de conectar, San Francisco é un dos equipos favoritos a lograr o título na categoría absoluta masculina. É o segundo partido que xogamos contra eles, a fase de grupos é de ida e volta. O primeiro partido gañárono e é un equipo bastante potente, bastante completo. É un combinado, unha selección de 4 clubes da cidade de San Francisco que veñen representando o estado de California e se xa falamos de equipos que teñen moito nivel ali na cidade de California, pois imaginadevos o que é unha selección de 4 dos mellores equipos dali. Gol de San Francisco, primeiro gol que marcan, 16 puntos ao seu favor, 3 a favor de Galiza. Cambio na selección galega, sae Brais, entra Adrián Ambrosio, cambio de xogador de Keltoy por Keltoy. Fallamos no saque, novamente, a verdade é que San Francisco está facendo unha presión moi efectiva, novo punto, 17. Entraron un pouco frouxos no partido San Francisco, empezou Galiza cun parcial de 3-1, pero apretaron e a diferencia xa é moi destacada. Galiza 3, San Francisco 17. Falta sobre Mateo. Saque Mateo, atopando a Adrián Ambrosio só. Adrián Ambrosio combinando con Pablo Bermejo Chan, falta a favor de Galiza.
Non sei se podes observar na panorámica, pero detrás deste campo hai 3, ao lado deste temos outro, detrás temos outro. Eu perdín a conta do número de campos que hai nestas instalacións. Son, a verdade, unhas instalacións moi profesionais, con moitísimos campos, todos de erva natural, moi ben cuidados. Isto parecen alfombras, unha logística moi profesional por parte da GAA. Hai fisioterapeutas, hai bañeiras de xeo, e logo, bueno, pois obviamente todos os postos que nos podemos esperar de servizos nun evento así, pois comida, bebida, hai tamén unha carpa tenda de O'Neills con moitas camisolas das equipas participantes. Nos estamos un pouco indignados porque non está a camisola da selección galega, algo que non entendemos, porque despois da de Zambia é unha das máis bonitas destes World Games. Curiosidade, o top ventas foi a camisola de Zambia, é preciosa, leva un estampado aí multicolor, un montón de motivos que rememoran a Zambia. O luns eu intentei comprala ás 9:30 da mañá, cheguei á tenda O'Neills e non quedaban tallas de adulto. Segundo día, fun a facer unha compra sobre as 3 irlandesas, 4 galegas, estaban esgotadas tamén todas as tallas de nenos. As camisolas de Zambia, en día e medio, esgotadísimas. Se tiveran as de Galicia, seguramente sería un top ventas tamén, pero eu non sei quen está aí ao mando de O'Neills para tomar estas decisións, pero discrepo bastante do criterio seguido. Igualmente, gran traballo de O'Neills, non todo van ser críticas, vestindo a todos os clubes participantes nestes World Games. A verdade é que somos moitos equipos, non ten que ser doado pois preparar unha logística así. Vale, posición de tiro para Santi, se escurre o balón, moi ben defendido por San Francisco, punto de Víctor. Quinto punto a favor de Galiza, Galiza 5, San Francisco 17. Recuperamos sensacións, parcial de 2-0 para a selección galega, pero seguramente sexa tarde. Resultado no electrónico, Galiza 5, San Francisco 17. 5 tantos para Galiza, un gol e 14 tantos para San Francisco. Estou me sentindo cómodo nesta faceta de comentarista, Chaves? Tú como te ves de cámara? Eu bastante ben. Xa teño práctica de gravar algún partido, ti igual tens que falar con Miragalla para poder descubrir un área da Coruña, outro área Vigo, e xa temos comentarios para todos os partidos da Liga. Pablo Miragalla, se estás mirando esta retransmisión, sería unha honra poder acompañarte na retransmisión de algún partido da Liga Galega. Segundo gol para San Francisco, Galiza 5, San Francisco 20. Estaban sendo bons minutos dos nosos, cun parcial de 2-0, pero San Francisco non perdona, ocasión clara e gol. Solo and go de Adriano, balón atrás con Gabor. Volveu a haber bastantes cambios na selección galega. É un pouco difícil seguir todos os xogadores que entran e saen do terreo de xogo ou haber tantos cambios. Incorpórase Mateo a 3/4 de campo, aínda que non interviene na xogada. Balón a Roy e recuperación de San Francisco. Novamente o porteiro de San Francisco incorporándose. A verdade é que é unha faceta que está facendo moi ben este porteiro e está sendo clave nos partidos que puidemos ver deste equipo. Incorporándose con seguridade e dando esa superioridade numérica decisiva nos ataques de San Francisco. Balón para 11 e punto. A verdade é que o número 11 de San Francisco está bastante atinado, balón que colle, balón que vai dentro. Sería unha boa fichaxe para un equipo galego, Temos que ofrecerlle aí un Erasmus en Boiro, Chaves. Ojalá.
Pero bueno, igual para Grovias, que buscando equipo masculino para o ano tamén, pues viña ben. Grovias imos fichar a 3 xogadores de Zimbabue. Xa estive negociando antes. Vale meter 3 xogadores de Zimbabue, perdón, de Zimbabue, no, de Zambia, e que vaya un de San Francisco para Lorchos. Vale, final do partido, resultado 5 Galiza, 0 goles, 5 tantos, San Francisco 21, 15 tantos e 2 goles. Partido de contraste para os nosos, arrancamos moi ben, 3-1 no marcador, pero pouco a pouco San Francisco foise metendo no partido e gañou con bastante claridade. Rematamos a xornada por hoxe, aquí en Waterford, no sur de Irlanda, para todas as equipas galegas. Hoxe á tarde temos os Twinnings, que son uns eventos de confraternización con equipas locais daqui. E mañá temos unha nova xornada con moitos partidos, xornada decisiva para saber cales van ser as aspiracións de todas as nosas equipas. Mañá se decide a fase de grupos e que equipos loitan por conseguir os títulos absolutos e quenes van a Xil. Así que nada, mañá vémonos de novo, agardo poder repetir aquí na retransmisión, se vos gustou como fixen, eu a verdade que me sentín moi cómodo e sería un placer atoparnos de novo mañá. Nada, pola miña parte, moitas grazas, vémonos mañá e despídese tamén David Chaves.